valoro como a gran tomadura de pelo do Partido Socialista e do Goberno Central, co aplauso, non é ningunha novidade do Partido Socialista de Galicia, que sempre lle vai parecer ben calquera cousa que se faga, incluso isto, todo o que nos dixeron, todo o que dixeron en campaña electoral, todos os compromisos, e ao final, cando chega a hora da verdade, negativa. Eu, polo menos, agradezo que, por fin, deixen de intentar tomarlle o pelo a xente, creo que non estaban conseguindo, manifesten o que xa sospeitábamos, que non teñen ningunha intención, nin o presidente do goberno, nin o goberno, nin os socios que o apoian, de cumplir con aquelo o que se tiñan comprometido, con esa tramitación que sempre eternizaban, ahora xa sabemos por qué, e co que anunciaron en campaña electoral. Eu lamento constatar unha vez máis que o Partido Socialista en Galicia é simplemente un aplaudidor de todo o que poida facer o Goberno central, aínda que perxudique a Galicia, e constato o mal, pésimo, máis ben lugar no que queda o Bloque Nacionalista Galego. Esta era unha das súas propostas estrela, un dos compromisos que decían que tiñan atado, e ao final vemos que lles tomaron o pelo, como sempre.